Moi bons días, benvidos a canle da Federación Galega de Automobilismo, benvidos a unha nova edición da montaña, esta cuarta cita do Campeonato Galego de Montaña, que nos encontramos na Ponte Nova, cita que arranca aquí a xornada ás 3:30 da tarde, na cal o tempo hoxe parece que non nos vai acompañar moito, pero bueno, para eso, para explicarnos un pouco o tema da carreira, temos ao presidente da escudería que nos vai acompañar ahora mismo. Moi bons días. Buenos días, Luis. Bueno, que tal? Como se presenta este fin de semana na Ponte Nova? Pois un fin de semana de carreiras aquí na Ponte Nova. Hoxe de momento está un día, de chuvia, de barruzo, vai estar mollado. As previsións do tempo son que para as horas de a unha da tarde e dúas xa mellora. A ver se podemos ter, na que non sea con sol, pois un tempo seco para que podan correr e disfrutar do trazado. Un trazado que ten 4 km 800 metros, como se presenta con este día de chuvia? Como crees que afrontarán o día os pilotos? Creo que salirán con precaución, pareceme que sería o máis inteligente ir tanteando na carretera. A ver se pois non hai accidentes para que podamos desenvolver a carreira con agilidade e poder pois cumplir os horarios previstos. E nada, os pilotos que salgan con precaución, sobre todo a primeiro, para ir tanteando a carretera e despois a mañá creo que vai ser un día máis para correr. Mañán as previsións anuncian que vamos a ter bo día, que vai facer sol, que vai cambiar o tempo referente a hoxe. Sí, as previsións que temos son esas, que mañá vai estar bon tempo. Aquí na Ponte Nova levamos xa 3-4 anos así con tempo, outros anos pasou igual, ter un día así de auga, mollado. Temos un tempo que a organización non nos está axudando, porque noutras edicións que se fixeron en outubro e noutros meses máis que non sei no verán, veo mellor tempo e xustamente agora no verán, que en julio, que deberá facer bon tempo, pois non temos. Isto para os pilotos pois non axuda, sei que non lles gusta, a nosotros tampouco, para a organización entorpece bastante, pero é o que hai que correr cas condicións que toca. Esta 11 edición xa que levamos, parece que ten boa acollida, temos 58 participantes, se non me equivoco, entre os cales pois Fomona xa é un habitual aquí na montaña, non? Aquí na vosa carreira. Si este ano, de feito, pensamos que vamos ter unha inscripción pequena, polo tema que tamén está o Rally de Rías Baixas, e como hai moitos pilotos de Pontevedra, pensábamos que nos iban a acercar á subida. Ao final sorprendeunos, contábamos con menos pilotos e acercáronse bastantes pilotos de Pontevedra que están seguindo o campeonato. Como tú dis, sí, Fomona xa veo varios anos, creo que é unha prueba que é boa para o seu coche, que lle gusta. Pero, a parte de Fomona está Javier Carballo, que agora co seu coche neste trazado vai dar guerra tamén, sigue Senín, vai estar Pablo Garrida tamén, que con esa barqueta é propia para este trazado, e pois todos os pilotos. Este ano contamos con moitos pilotos da provincia de Lugo, como é da escudería de Taboada, que veñen varios, da nosa propia escudería tamén. Falláronos algúns por problemas de salud e por problemas mecánicos, pero este ano estamos satisfeitos ca inscripción. Estades contentos, unha lista bastante repleta, eu penso que diferentes monturas moi boas, que eu penso que nos darán un bo espectáculo no trazado, que é un trazado rápido, con as zonas aí técnicas no medio que teñen a súa complicación, non? Sí, creo que hai variedade de coches, tanto en monoplazas hai unha lista moi boa, en carrozados tamén hai unha lista moi boa. Esta subida, sí, é técnica, é rápida, na zona de abaixo é bastante, parecenos que é algo máis sencilla, e despois a zona de alta é bastante técnica, con curvas moi parecidas, enlazadas, que teñen a súa dificultad. Esperemos que transcurra todo ben. Referente ao público, notase afluencia xa no pobo, que hai afluencia de público para ver a carreira? Sí, empezas a notar, ayer xa a noite xa había bastante persoas por aquí,
Pero como non axuda o tempo, de momento está a cousa, creo que mañá vai haber máis xente, a ver se pola tarde pois ven público, se axuda o tempo, pois creo que vai estar entretenida a cousa. Si, estas primeiras chuvias da mañá que parece que empezan a escampar, fai dudar a xente de acercarse á cuneta, non? Si, a verdade é que, como ben dices, está cambiante, aquí cando chegamos para empezar as verificacións estaba así como a hora, despois mellorou, ora volve a estar feo, e entonces claro, tamén a xente pois prefere estar no sofá hasta que non salga o sol, pois ser prudente. Bueno, daqui ás 3:30 da tarde que temos a primeira manga de entrenamentos arranca ás 3:30 da tarde, penso que o tempo ainda vai cambiar bastante. Sí, pode ser que agora mellore, volva a empeorar, pero esperamos, cruzamos os dedos para que ás 3:30 xa este a carretera bastante seca, teñamos unha tarde limpia e, bueno, que non nos joda o tempo. Pois Alex, moitas gracias por atendernos, libérote xa para que poidas ir a facer as túas labores. Nós seguimos aquí, que xa están terminando tamén as verificacións, xa están casi todos os coches no parque cerrado, que queríamos traballar dentro do parque cerrado, pero a chuvia non nos lo permite de momento. Nada, que teñades moita sorte e vamos vendo como transcurre a tarde. Vale, pois moitas gracias, Luís, xa podemos ver a seguinte manga, bueno, a primeira manga ás 3:30. Vale, pois así quedamos. Moitas gracias, Alex. Moitas Gracias. Pois, como podedes ver, estamos aquí ao lado das verificacións, ahora mesmo non hai niño coche, creo, podes enfocar aí cámara, creo que non hai niño coche verificando. Estamos aproveitando aquí o tellado este que temos ao lado das verificacións, porque a nosa intención era facer o directo dentro de parque cerrado, intentar falar con algún piloto. Os pilotos é verdade que están aproveitando a entrenar, porque claro, onte nós chegamos aquí, estaba o tempo seco, sol, pero hoxe o tempo cambiou, a cousa está moi mollada, e claro, non é o mesmo correr. Este é un trazado complicado, sobre todo a parte de meta, ten aí unhas curvas que cando chove se complica moito. Eu vi en varias edicións esta subida, e cabe de dicir que os días de chuvia arriba a parte de meta se complica, hai unha curva aí que é bastante complicada no trazado, como vos decía, un trazado que ten 4 km 810 metros, cun desnivel de 260 metros, cunha pendiente dun 5,4%. A emoción aquí na Ponte Nova empezará ás 3:30 da tarde, a continuación será a primeira manga oficial e despois a continuación será a segunda manga oficial. Hoxe habrá dúas mangas oficiales, como vende sendo habitual, primeira de entrenamentos e dúas mangas oficiales, como ven sendo habitual na montaña. Temos unha boa lista de inscritos, como falábamos con Alex, vou coller aquí a chuleta, na que temos 58 participantes, dos cuales pois temos a 7 de regularidade. Creo que é unha boa participación na regularidade, que nunca creo que nunca tovera tanta emoción. Vamos a falar, déxame buscar na lista. Vamos buscar a Juan José. Juan, ven por aquí. Un home que non é habitual na montaña. Bos días, Juan. Hola, bos días. Que estamos en directo aquí a través do canal da Federación Galega. Que tal? Como se presenta a montaña para o R5 Pro? Bueno, algo mollada. Bueno, o objetivo noso pois, é que temos aquí uns amigos aquí na Ponte Nova de fai moitos anos e pois queríamos pois como facerlles un homenaje, vir aquí e estar con eles. Me comentaban por asiño que iban a salir en regularidade, pero ao final salimos en velocidade. Sí, porque queríamos salir ca chica esta que está bueno, co tratamento que ten e queríamos lle dar unha alegría, pero este coche fai moito ruido, entonces a ver si para a próxima. Sí. Entón vamos a salir en velocidade, vamos a apretar ao máximo o coche? Sí, hombre, logo. Peso está. Sí, peso está. Como te sintes correndo sin copiloto?
Estás habituado, non estás? No, a verdade é que non, eu solamente fixen unha subida fai anos en Culleredo e como era moito traballo, moita parafernalia para poucos kilómetros, pois a verdade é que non, o que máis nos gusta pois son os rallies. Sí, e vivilo tamén, claro, en compañía, porque se vas ti solo, depois cambia o tema. Si vivimos os dous a experiencia e Volvendo é un máis pouco no reconfortante. tempo atrás, fálanos de Ornallo. Ornallo. Que vivencia tuveche ali? Increíble, Ornallo, increíble. Increíble, pasámoslo moi ben, divertímonos. O feito de que tuvemos unha avería, podemos reparar o coche e volver a salir, unha organización, miles de personas polos tramos, pois é moi reconfortante, sí. Disfrútase moito nunha proba desa. Disfrútase moito, sí. E ainda o correr, eu penso que igual, que tanto corremos nun lado, que todo o mundo, penso que se corre igual. Dou fe que se correu moito ali. Sí, todo o mundo, venga, ala, leña, e moi ben, foi unha moi boa experiencia. Non se houbéramos ido fai 3 anos, que pasa que tuvemos mala suerte, que nos peleamos con unha acera, e tuvemos que retirarnos antes de tempo, e desta vez, pois, tuvemos suerte. Qual será a próxima, ahora acabando hoxe, Queríamos participar en Ferrol, pero a organización nos pediu que lles axudáramos no montaje do tramo de Irixoa, e entonces pois vamos a sacrificar o noso por botar unha man, sí. Pois nada, Juan, que teñas moita sorte mañá. Gracias, moitas gracias. Vémonos ao final da carreira. Sí, ojalá, moi bien, gracias. E volveremos a falar. Moi ben, moitas gracias. Pois, tiñamos a Juan, enfoca a súa máquina, o seu R5 Proto de Yakar. Moitos seguramente o coñezades, non é un coche do que normalmente se mira aquí en Galicia, xa que suele participar en pruebas de montaña, en pruebas de regularidade, sobre todo en clásicos. Un coche, para min, espectacular, é un Proto, un R5 Proto, carrocería Masi con motor de moto, pero a verdad, está moi bonito, hai que estar atentos a ver os tempos que fará durante o fin de semana, pero penso que vai a destacar. Vamos a seguir por aquí, vamos a ver se damos conseguido a ver se conseguimos traer a alguén da escudería Taboada, que eu a veces por nombres Temos aquí un representante da escudería Taboada, o cal ten bastantes participantes nesta proba, o sea, ¿cuántos representantes temos de Taboada correndo aquí en Pontenova? Pois quero recordar que 5 participantes. Dos cales, que monturas levan? Hai variedade, hai 2 Peugeot 206 e despois hai algún carcross, temos a Fernando que ven cun Yakar de alquiler, temos a Miguel con outro Yakar, e ben, a ver como se dá, hai varios carrozados, hai varios carcross, a ver como se dá o día, non? Sí, a ver se acompaña o tempo que... No, o tempo está un pouco cambiando. Parece que quere abrir, pero está a cousa bastante complicada. Está, a verdade, pero... A ver, o tempo vemos que é cambiante completamente, entonces pode chover, pode facer un día de sol, nunca se sabe. Tocou deixar o Saso na casa hoxe. O Saso está no taller. Cal é a proba que te veremos outra vez aí aos mandos do Saso? Aos mandos do Saxo, pois, bueno, a ver como vai a cousa, intentaremos sacalo para o San Froilán e... A ver, pouco a pouco, facer as cousas con calma, ben feitas e se dá saído no San Froilán, pois saliremos no San Froilán. Hoxe toca botar unha má aos compañeiros, porque a escudería Taboada vexo que este ano está moi implicada nas carreiras. Estamos este ano bastante fortes. A verdade é que é unha escudería que vai crecendo pouco a pouco e moi ben, estamos moi contentos coa participación e
Son pilotos que se animan a calquera cousa, están representando a escudería en todas as probas sempre ves a alguén da escudería Taboada. E así dá gusto con pilotos tan implicados, pois isto dan ganas de seguir adiante. Pois que teñades moita sorte e falaremos con eles ao fin da carreira no día de mañán aí Ahora non o podemos decir porque xa sabemos como vai isto. Sí. Dependendo de como vai o día, pois será unha hora ou outra, pero penso que alrededor de aí da unha da tarde, dúas, podremos charlar con todos eles. Moitas gracias por atendernos e moita sorte. Moitísimas gracias a vos. Gracias. E da escudería Taboada marchamos a outra xente tamén da escudería Astrada, que será tamén a seguinte proba do campeonato. Temos a Iván, o presidente da escudería, que será a seguinte proba do campeonato galego. Falábamos que esta era a cuarta do campeonato, a vosa será a quinta. Correcto. Bueno, Iván, buenos días ante todo. Buenos días, que tal? Bueno, que nos podes contar xa a falta dun mes escaso para a vosa proba? Que nos podes contar? Que xa estamos traballando moi duro e xa estamos cansados e falta un mes aínda, pero bueno, e pouco a pouco é intentar que todo salga ben, como sempre. Nesta ocasión estades aquí na Punta Nova, estades botando unha man á escudería. Ao final hai que axudarse entre escuderías, porque senón isto tamén sería inviable. Non das. Nós xa levamos moitos anos aquí, eles veñen alá, e xa é unha relación de hai moitísimos anos. Somos como unha escudería entre os dous, sempre nos axudamos. Tamén vale de aprendizaje para... Sí, axudarnos uns aos outros e ver os errores que hai nun lado para ti non cometelos na túa, eso é o que hai. E ainda así cometense errores, pero bueno, pouco a pouco. Na estrada teremos mellor tempo que aquí, non? Pensemos que sí, pensemos que sí, é o que falábamos, que aquí é sempre o problema que hai, tío, que cerrase de niebla e non levantan todo o día, chove e non dá secado a carretera, pero bueno, o tempo non hai que facer, toca así, é o que hai. É unha putada, pero... Esperaremos tes previsións dunha gran lista de inscritos. Home, previsión dunha gran lista témolo todos, sempre, esperemos que sí, joder, que haga 70 e pico coches ou así, como o ano pasado xa é unha boa lista. Pero bueno, a ver, esperamos que sí, que haga unha boa lista. O trazado gusta ya a xente, eu falo con moita xente, sabes que eu Sí. o de falar. Falas con bastantes pilotos e eles, pois, o trazado lle encanta. Sí, é bonito, que me falan moito do tema da baixada, pero ao final preguntarlle a xente, mola o tema ese, porque é unha zona moi rápida, e gusta o trazado. O problema é que este ano está algo rota a carretera, estamos pendientes a ver ahora se arreglan nestes 15 días seguintes. Bueno, en general gusta, é un trazado que gusta, é unha subida moi rápida, ten a zona esa da baixada, ten a zona do salto, é moi técnica, é unha subida moi técnica, pero sí. Pois nada, aproveita a cámara para convencer a eses pilotos que están ca dúbida de se ir á estrada ou non ir. No, se sabedes que na estrada están as portas abertas para todos, bueno, para o que faga falta, como sempre, bueno, cantor máis, millor, sempre é así. Que labores de traballo tocouche facer aquí na Ponte Nova? Aquí vou estar en presalida, en principio vou estar en presalida, bueno, no que lle faga falta. Nós, para que eles necesiten, estamos aquí, no que sea. Botaron a man que é o que fai falta. Correcto, axudarnos uns aos outros e listo, sacar a carreira adiante o mellor posible, e non máis. Pois moitas gracias, Iván, por acompañarnos. Vamos a seguir por aquí, quedan escasos. Temos o R5 ahora, a ver se David o cámara pode enfocarnos aí. Están verificando o R5. Aquí a xente da organización, os comisarios técnicos, están traballando en que todos os sistemas de seguridade, todo este todo correcto para que, non haxa problemas en caso de incidencia. E nada, vexo o coche a Fórmula de Alexis, que creo que debe ser xa un dos últimos que queda por verificar. O resto xa está casi todos en parque cerrado. É unha pena que esta chuvia pois non nos deixara traballar un pouquiño mellor, porque queríamos facelo desde parque cerrado para enseñarvos pois as monturas todas que hai no parque cerrado, non? Hai bastante variedad nesta lista de inscritos, que son de 58 participantes. Cabe destacar, como decía antes, pois a presencia de
de José Antonio Fombona con ese Audi RS5 DTM. Logo o resto xa son, digamos, conocidos da montaña. Está os habituais Alexis, está Alexis Vieites, está Pijo, temos tamén a Martín Villar, que volva a salir aquí. Temos a José Alonso Liste, con esa Gallarda F306. Pablo Vázquez Garrido con un Golf GB08S, cual, pois parece que non o mirei no Parque Cerrado. Este é unha montura nova que non se suele ver no campeonato de montaña. Teño curiosidade por saber como é a montura. No temos a Aitor López con a Auteda, temos a Adrián Pereira Losada con la base, con un Carcross, a Mateo García con un Yacar. Me está aquí liando a lista. Vamos a ver se non me equivoco niñón. Temos a José Ángel Rodríguez tamén, José Ángel Rodríguez con Yacar, Mateo García con la base, Fernando Varela con un Yacar, Miguel Ratón tamén con outro Yacar. Logo temos a José Antonio Fombona, o número 14, que, como comentaba, sale con Audi RS5 DTM. Temos a Manuel Senra, que sale co Peugeot 308 TCR, aínda non dispón da unidade do 306 Maxi. Supoño que esta temporada casi vai ser toda co 308. Rubén Blanco co Midjet Superturismo, Javier Carballo co Porsche 991 RS Cup, que é unha unidade que, bueno, este ano a estrenou na primeira proba de montaña, que a verdade que é un espectáculo ver o Porsche. Nesta proba non temos a que se me foi agora a pinza, a Jorge Pérez que está disputando o Rally Rías Baixas. Non é unha pena non o ter presente, pero bueno. Jonathan Álvarez con un BMW 335, Ismael Martínez con un BMW 3000 Ti, Jacobo Andújar con un AX SCC, Jesús Vázquez con un Nissan 350 Z, Juan Carlos Villanueva, máis conocido como Marabú, co seu Ford Sierra, Pablo Rey con un Suzuki N5, piloto habitual de rallies, que de vez en cando fai aparición na montaña. Roberto Barreiro co seu espectacular 124. Ricardo Ligero Valladares con un Seat León Supercopa MK2, piloto que debutaba esta temporada na montaña. Antonio Bermúdez aquí co seu Peugeot 205 F2000. Juan Carlos Laje con un BMW E36, Manuel Silvarrey con un BMW Compact, Alexis Souto con un Renault Clio, María Valde con seu Peugeot 206, Antonio Cid con un Renault Clio, José Manuel Neira con un BMW E36, Juan José López, o piloto que pasou por diante da nosa cámara, que nos concedeu a súa entrevista con o Renault 5 Proto. Carlos Rodríguez co seu Peugeot 106, César Figueiras Citroën Saso, David Rodríguez con un Opel Corsa B, Ángel José Rosendo con un Renault Clio 16, Noé González con un Peugeot 206, Francisco Pérez con outro Peugeot 206, Manuel Ledo con un 205, César Díaz con un Peugeot 205, Héctor Pérez Peugeot 106,
Jaime Rodríguez con un Citroën Saso, José Manuel Mourelos con un Suzuki Swift, Marcos Pinto con un Citroën Saso, Borja Besteiro con un Citroën AX, Adrián Ron con un Peugeot 205, María Cristina Sánchez con un Peugeot 206. Vemos que temos dúas pilotas participando nesta proba. Javier Demetrio con un Fiat 600, Israel Lamas con un Ford Fiesta. Isto xa estamos falando, entramos na clase 6 de históricos. Juan Carlos Encinas, un Sinca 1000 Rally, un piloto xa habitual da montaña, no que ahora non está moi activo, pero aquí a Pontenova sempre suele estar participando. Óscar Díaz con un Citroën AX, Breogán Abalde e Ángel Monteagudo, que agora xa nos metemos na parte de regularidade, con un AX GT, Afonso Cabral e José Manuel Quintás, habituales no seu Honda Civic, que debe un coche dos que de campeonato galego de ser os que máis kilómetros ten, porque é un coche co que vai rodando as pruebas e volta rodando para casa. Así que ese coche ten moito kilómetro de proba, como diría eu, de enlace. Iván López e José Antonio, Peugeot 106 XSI, Diego Jesús e José Luis Ucha, con outro 106 1.6 XS, Darío Amorín e José Luis Bugán con un BMW E30, e cerra a lista de inscritos Diego Fente e Juan Vázquez con un Peugeot 206 XS. Eses son os participantes desta 11 subida a Pontenova de 2024. Pois nada, nos ahora mismo rematamos a previa. Ahora mismo temos o fórmula de Alexis que está verificando, último participante creo que queda por entrar en parque. Nos marchamos cara ao trazado para ubicarnos, empezar a prepararnos para a primeira retransmisión que a teremos a partir das 3:30 da tarde, aquí a través do canal da Federación Galega de Automobilismo, nesta cuarta cita da montaña da temporada 2024, temporada que estamos presentes. Así que, sin nada, despídome de todos vos hasta as 3:30 da tarde. As 3:30 da tarde arrancamos a prueba ca primeira manga de adestramentos, así que xa sabedes, estaros atentos, que me trabou, estáos atentos a canle da Federación Galega para disfrutar, que parece que a chuvia nos abandona, parece que empeza a haber claros, así que a partir das 3:30 a emoción está na canle da Federación Galega nesta 11 subida a Pontenova. Sin máis, ata a tarde.